Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, pintado de loito riguroso. Tras uns amargos días de angustia, coa espada de Damocles por riba, a espera do desaloxo como ocorreu en tantos lugares. Por mor dese inferno que se cebou connosco ante a opacidade do lume e dos máis altos responsables. Hoxe quero expresarvos o meu estado de ánimo, que ven sendo o mesmo do resto da sociedade pensante. Non teño ganas de nada. Queimaron a miña ilusión. Queimaron a miña alegría. Queimaron a miña nai natureza. Queimaron a vida. Queimárono todo. Con alevosía e nocturnidade. Queimaron os niños, os refuxos de toda a fauna. Que será dos meus amigos? Teñen envelenados manantiais. Queimaron patrimonio da humanidade. Queimaron reservas ecolóxicas. Ignorárono, ocultárono. Abandonáronos retirando medios. Só aos veciños vin apagando. Dirixidos por un valente alcalde que prefire defender ao seu pobo. Non vin a ningún deses ecoloxistas que dende a súa cómoda cadeira de brazos din protexer a natureza. Eu sei que a natureza é moi sabia. Sei que aínda que non chegue a velo, se regenerará. Pero tamén sei que llo poñemos moi difícil. Trevinca tan só hai uns días era verde, ocre, rosada e branca. Hoxe Trevinca está cuberta de cinza e de morte. Onte sobrevoaba o águia real. Hoxe sobrevoa a sombra dos monstruos. Sí, eses animais metálicos de tres enormes ás. Quizáis iso sexa o que estea tras o silencio. Iso que a solidaridade veciñal ten impedido, protexendo os nosos montes da súa destrucción. Non o sei, pero témome que non estou moi lonxe desa consideración. Pero si sei que as miñas vaguas e a miña impotencia, non só polo fume e as cinzas, a miña desolación e polo futuro negro que se albisca. Quero dar as gracias ao meu concello, especialmente a eses veciños e voluntarios que impediron que a desgraza natural fose tamén humana. Grazas, amigos, por escoitarme.